O sea, o nome real era María Rosalía Rita, por si buscas ideas. Escribiu seus primeiros versos con tan só 12 anos, unha mente privilexiada para aqueles tempos. Os 15 anos soubo que era filla ilixítima dun cura, registrándoa como filla de pais desconhecidos. Era a cara dos billetes de 500 pesetas, mágoa que non sexa dos 500 euros. Non hai descendentes de Rosalía de Castro, así que se busca los herdeiros, perdes o tempo. Pero Rosalía é moito máis, busca na rede.